Feitizos e meigallos. Das 10.000 imaxes da Virxe que existen en Galicia, a do cristal é a todas luces única e inconfundible. Mide tan só 3 centímetros e atópase no interior dun ovo de vidro engastado nun armazón de prata con varias pedras preciosas incrustadas. Mais é orixinal e o seu feitío non o son menos as lendas que narran a súa aparición e posteriores milagres. Como en tantos outros casos, a Virxe aparece de xeito misterioso en man dos máis humildes ou inocentes, labradores e pastoriñas. A comitiva encamíñase desde o seu santuario ata a praza de Vilanova dos Infantes, onde ten lugar un encontro con San Sebastián e San Roque, en lembranza da procesión na que as 3 imaxes saíron en angarellas para afastar unha peste de cólera que ameazaba Vilanova. Aquel orixinario percorrido detense perante o Hospital da Vila conseguindo o seu obxectivo, polo que agora os santos se inclinan ante a Virxe e a bican, o que constitúe un ritual único. A procesión mostra agora a súa ledicia polas gracias atinxidas coa intervención dun coro e un trenzado de bellas danzas, cuxos pasos lembran aos de Nosa Señora da Franqueira. As danzas patentizan o contento por fuxir do cólera e son unha homenaxe á formación de novas parellas de mozos e mozas que han continuado a vida en Vilanova. Precisamente as pedras onde os bailaríns realizan a coreografía da procesión foron durante séculos o sinal de aceptación do noivo. Se unha parella baila sobre a pedra redonda que existía na Praza Maior, a comunidade sabe que ambos decidiron facer vida común no futuro. Tamén era costume que a moza só podería bailar con 2 solteiros distintos se previamente tiña preparados outros tantos traxes para estrear o día da festa. Rematadas as danzas na praza, os seus executantes acompañan a Virxe ata o santuario sen cesar de bailar.
A partir da epidemia de cólera, a Virxe do Cristal é invocada como casamenteira e favorecedora da fertilidade, por canto o milagre tivo de salvación para os habitantes de Vilanova. Aínda que tamén é certo que o cristal onde se garda, e a lenda narrada por Curros Enríquez, convértena en protectora da virxindade. As augas das fontes bebidas 9 veces, ou combinando as de 9 mananciais distintos, conseguen que a moza solteira atope parella. Son os casos da fonte dos namorados de Cervantes ou a do peirao de Mugardos. A crenza está a recomendar á muller que se deixe ver, que acuda aos lugares públicos. As mozas dos arredores de Noia, desexosas de formar parella, acoden á ermida da Gorgosa en Camboño. E fano con pedras na boca para resistir as zalamerías que os mozos lles dirixen con intención de distraer a carne ao final da romaría. Só aqueles que non busquen unha tarde de prazer deberán atopalas receptivas, ou alo menos así o manda a tradición. Traían a pedra na boca para casar e cantaban por aí polos montes, e pois irían casar. Usted non quiso, os rapazas saían e facían, vaya, despois tiraríanos para bailar e cos mozos, e mozos habíaos por aí, ainda non había tantas desgracias como hai agora. Mas agora xa non casan, agora achéganse. E fan ben, mas así, para 2 días descasan, e que lle vai facer? Antes o matrimonio non iban a festas sin ir os dous, pero agora vai boa. Fan de todo. Cantaban, bailaban, e tiraban as pedras, e facían de todo. Facías de todo. As que estaban de Dios casaban e as outras quedaban solteiras. Próximos a Camboño, en dirección a Santiago, 2 enclaves compiten por se levaren os peregrinos na procura de parella. Ambos atopan no municipio de Brión. E se o primeiro, San Xulián de Luaña, arrastrou multitudes ata mediados do século XIX, desde hai xa varias décadas é Santa Minia a que concita a maior aglomeración de romeiros. Ao Santo de Luaña axudícanselle os versos nos que a muller lle solicita a un home «Anque me mate, anque me esfole, unha hora ao día é o meu home». Mais a gama de intercesións de San Xulián é moito máis ampla. A él pídeselle que desapareza o meigallo ou ramo cativo, que corte o mal de ollo, que devolva a saúde ou que levante da súa postración a vaca enferma no cortello. Bueno, nós tiñamos unha vaca mala, estaba tirada, e só levaba un mes tirada. E despois, de estar un mes tirada, dixemos, bueno, pois xa vamos ter que ir ao redor da iglesia. E fomos, pero para que non vira ninguén, fomos por dentro. Entón, ela leu a miña nora leu no libro de o que tiña que facer, eu fui por dentro. E aquele día se levantou a vaca. Estaba cansado de veterinário de medicinas. E disse, non é posible poñela de pé. Non é posible poñela de pé. Dixen, pois así tampouco non dá nada. E disse, se puxera de pé, andara. Pois ainda estaba algo. Entón, depois, já à tarde, vimos a vaca de pé. Depois engordámola e depois vendémola. Nas mesas hai que rezar as oracións que están, que eu agora non me las digo porque non as sei de memoria.
e depois hai que ir roendo a que vai por dentro. Unha está coa mesa. Está coa mesa, ten as pijas, se leva as galletas, se leva o apelo da vaca, do animal que está enfermo, e pousa nun pano. Non sabe, depois cambia o pano, así fai cruz. Cambia o pano. E outra andar as dúas sin falar con nadie. E máis rezando as cousas que di a outra. Que ten que ser dúas persoas, que unha non se arregla nada ben. E depois se leva un clavo, e depois dime ela, agora cando viña pasa por mí, rois no clavo. Así, 3 voltas. E depois faz de roer no clavo, depois o último, tiras o clavo por debaixo da porta grande. Tiras así para dentro. E di que den o tombe, non dei que non podo. Dou ela así como así, pero eu non podo. Non podo dar o tombo. E depois, recei todo como ela mandou, e viñamos. Si, é curioso, os nenos é curado polo que vai usted pedir, non mala cousa. Aquí, ao martes e ao viernes, e din que é mellor no primeiro do mes. E nós, eu parece-me que fomos no primeiro do mes, fomos ou un viernes ou un martes, pero non sei que día, porque ainda deixámos a nena pequena co meu home. Fomos ao cerrado da noite. Deixámos a nena, porque a nena non podía falar. Xámoslle que íbamos a un viaxiño que logo viñamos. E fomos, e dixo el vai, te esconcho. E a vaca está de pé. Dixen, está de pé, pero vos non gostes. Ata este mesmo século, foron comuns a moitos santuarios as ofrendas de alimentos e animais vivos. Como no caso de Luaña, onde era preceptivo achegarse con froitos e outros víveres, como por exemplo galletas, que se depositaban formando unha cruz fronte á porta traseira da igrexa ou perante o altar maior. O santo recórrese tamén para conseguir a chuvia en momentos de necesidade. Con este último fin, trasládase a súa imaxe ata unha pedra chamada Peina do Santo, en Busto de Frades, distante 6 km do santuario, e cuxa existencia nos fala a súa vez de ritos anteriores á cristianización. Estas rogativas foron denegadas polo párroco no ano 1975. Para conseguir o resto de peticións, ademais da ofrenda de alimentos, o costume aconsella ao ofrecido que se faga cun anaco de pedra da ara, que lle servirá como talismán nos seus esforzos por rexeitar o mal, do mesmo xeito que os castrexos colocaban as pedras de xeixo como reflectores dos influxos negativos. O peregrino a San Xulián, sempre acompañado doutra persoa, debe dar 7 ou 9 voltas á igrexa en sentido contrario ás agullas do reloxo. De tal xeito que sexa ao seu costado esquerdo o que fique máis perto do templo, pois sabido é que os males penetran nos corpos pola esquerda. O complexo ritual das peticións ao Santo de Luaña exixe que ao finalizar cada volta o acompañante mude de posición os alimentos ofrecidos e no caso de que se trate dun meigallo, dé a grandes saltos conxurando o mal de aire ou aos espíritus nefastos que o produciron. Neste ritual, sérvense tamén dun cravo que primeiro zugan e logo introducen por debaixo da porta do templo. A efectividade da peregrinación complétase pagando unha cantidade ao acompañante, deixando unha esmola para o culto a San Xulián e queimando unha manchea de cabelos da persoa ou do animal sobre o que se pide protección nalgunha das encrucilladas que encontre no seu camiño de volta. Desde 1868, repousan en Brión os restos de Santa Minia, mártir romana degolada no 362 e soterrada nas catacumbas de Santa Inés ata o 8 de xuño de 1804. Nese momento no que os seus osos son forrados en algodón, cosidos con tecido de liño e recubertos en pasta.
A momia foi pechada nunha urna de cristal e trasladada ao oratorio da casa de Tomás Anduaga en Cádiz, de onde pasou a mans de Xosé Finocchio, quen a súa vez a entregou a Luís Tobío, natural de Brión. Este último propietario quixo que fose venerada na súa terra, e tras certas liortas con Santiago, logrou construir un templo onde están desde o citado 1868. Polo tanto, pese a ser unha das últimas santas chegadas á tradición galega, a Romaría de Santa Minia, do 16 de setembro, conquista en poucos anos a multitude de devotos que lle solicitan toda clase de favores. Unha incesante ringleira de peregrinos vi que sería a urna da Santa realizada en 1906 polo escultor Pedre. O seu éxito coincide coa decadencia de San Xulián, se ben é certo que boa parte dos que hoxe acoden a Brión fano o reclamo da festa que con tal motivo se celebra. Ata aquí o noso percorrido polas pedras galegas de máis sona sanadora. Todas elas resistiron o paso do tempo, a chegada de novas devocións e os conflictos xerados polo home. Pero no mes de novembro de 2002, o accidente do petroleiro Prestige mudou a paisaxe do litoral de boa parte de Galicia, ameazando algunha das máis emblemáticas, como son estas do Santuario de Nosa Señora da Barca en Muxía, ou nas que Man, o solitario de Camelle, foi construindo o seu paraíso. Hoxe non son os romeiros, senón as pedras que tantas peticións do home acolleron durante séculos, as que piden a nosa intercesión para as liberar da negrura que caeu sobre elas.